gente, aquí estamos neste quinto episodio desta serie do mes da ciencia contada en galego que fechamos esta primeira semana dedicada a ese mes da ciencia en galego das bibliotecas públicas ou bibliotecas escolares no que se difunde, se promulga ou se dá proxección a través de diferentes propostas ou actividades a ciencia contada, divulgada ou falada en galego e que nesta quinta entrada recollemos ese fío con eses chíos que resumen esa entrada máis vista, máis lida, no quinto lugar, o artigo máis visto, máis lido, que para min forma parte dunha das temáticas do blogue máis apaixoantes porque a fondo na historia da ciencia que se atopa, que se esconde detrás de todas esas técnicas instrumentais, técnicas analíticas que empregamos no día a día nos laboratorios que consideramos rutinarias e que achamos como moi sinxelas, non? Como que hai avances máis importantes e, sen embargo, pois, temos neste caso, falando da microscopía electrónica, unha grandísima historia científica detrás, así como a electroforese, a cromatografía, outras técnicas xa non instrumentais, senón analíticas, onde hai moito científico, moito nome detrás, moita anécdota, moita cuestión histórica detrás do desenvolvemento dese aparello ou desa técnica que deberíamos de coñecer todos e que polo visto pois a xente gustoulle e aí deixou no top 5 ou no como entrada, a quinta entrada máis vista, máis lida ou quinto artigo máis visto, máis lido, non? Non podo esquecerme obviamente dos pais da microscopía que crearon os primeiros microscopios ópticos, o Zacarías Janssen e o Anton van Leeuwenhoek, pero non quería tampouco deixar de nombrar ou de citar tres científicos que sen a súa investigación, sen esa ciencia básica que en moitas ocasións non lle damos tanta a importancia, non diría tanta, senón a importancia que deberíamos de darlle, porque sen esa ciencia básica logo non hai esa aplicación que queremos da ciencia no I+D+I ou na industria ou na sociedade. Pois non teria lugar a microscopía electrónica, se Thomson non descubrira os electróns, se Helmholtz non definira e descubrira o electromagnetismo, e se Carl Abbe non fora quen de mellorar a resolución das lentes xunto coas achegas feitas por Hans Buch ou Bach, non sei como a pronuncia do seu sobrenome, sobre como se producía a dispersión dos electróns nas lentes electromagnéticas presentes nos microscopios electrónicos con respecto ás lentes ópticas dos microscopios ópticos, que ela achaba que era a mesma, que non difería, pois non teríamos os primeiros prototipos de microscopios electrónicos desenvolvidos ou desenvoltos por tres científicos como foron Ruska, von Borries e Noll, que crearon aló polos anos 30 do século pasado o primeiro microscopio electrónico de transmisión, o primeiro prototipo. Logo a compañía Siemens mellorou este prototipo e xa foi deseñando e creando novos microscopios electrónicos de transmisión ata que no ano 1960 e poucos outro científico, Van Arden, deseñou máis ben o microscopio electrónico de barrido. Entón estamos a falar de dúas verdadeiras microscopías electrónicas, a microscopía electrónica de transmisión e a microscopía electrónica de barrido. Diferenzanse basicamente en tres puntos. O primeiro deles é a resolución. A resolución da imaxe é moito mellor, é moito maior nun microscopio electrónico de barrido, ou tamén chamado coa sigla SEM, que nun de transmisión, que tamén se chamaría coa sigla TEM. Logo temos a preparación das mostras. Difire moito se a mostra vai ser ollada a través dun TEM ou un microscopio de electrónico de transmisión que a través dun SEM ou un microscopio electrónico de barrido. E finalmente o xeito en como observamos esa mostra
que no caso do TEM, do de transmisión, observamos a mostra inteira, a súa verdadeira pegada nese tratamento da mostra da imaxe que ofrece o microscopio electrónico de transmisión, porque os electrons circulan e se dispersan esas lentes electromagnéticas atravesan por completo as mostras e permítenos observar toda a estrutura ata a estrutura máis interna da mostra, fronte aos de barrido, onde os electrons non poden atravesar a mostra e só observamos a superficie das mostras e a mostra non a pegada desa mostra, non a súa estrutura interna, senón a mostra por completo. Tedes aquí detrás unha imaxe, aí a podedes ver, do que sería a imaxe aquí a vosa dereita, a través dun microscopio electrónico de barrido, vedes que se observa unha superficie e logo a estrutura interna, neste caso dun grao de pole, con a microscopía electrónica de transmisión. Ollades que hai unha grande diferencia no que é a resolución, pero tamén no que é a imaxe que se mostra, non? A sorpresinha de hoxe, o que tiñamos prometido, era que íbamos facer a primeira recomendación de ciencia escrita en galego que podedes atopar nesas bibliotecas públicas galegas. Que mellor que a persoa que este ano escribiu o manifesto, que fixo este maravilloso libro, Terra, Ciencia, Aventuras e Sorpresas dunha Viaxe Arredor do Mundo, que acho que é un libro maravilloso para estas datas nas que, por desgraza, non podemos viaxar, no que sorprenderedes vos porque ten unha cantidade de imaxes de ciencia, de antropoloxía, de xeoloxía, de física, de bioloxía, xenética, socioloxía, resume moitísima ciencia dende un xeito moi, unha lectura moi persoal, pero moi sinxela, moi clara, moi directa, que logo nas primeiras páxinas te mete no viaxe e sigues o viaxe por cada unha das etapas, que é como unha verdadeira bitácora, non? Como un verdadeiro diario de viaxe, no que aprendes un montón de cousas, no que coñeces todas as culturas e todas as cuestións científicas de todos os ámbitos posibles, e que é un dos libros a ter nas nosas bibliotecas persoais e a darlle ben duro, a recollelo e lelo, apoialo ou mercalo tanto nas nosas bibliotecas como nas bibliotecas públicas galegas. Para rematar, pois quería lervos, se me permitides, o manifesto que fixo o autor deste libro, que non é outro máis que Xurxo Mariño, que tamén escribiu outros libros en galego, como Podestrelas, despois tamén Neurociencia para Xulia, que tamén é un libro moi bo, moi recomendable para xente que goste da neurociencia, tamén moi sinxelo escrito, moi ameno, moi... iso, destes libros que comezas a ler, non cansas, queres seguir lendo. Pero, sin dúbida, dos que lín del, eu quedaríame con Terra, a miña recomendación, tanto para que o merquedes vos, como para que os merquen as bibliotecas públicas que aínda non o teñen no seu catálogo. E ben, pois o manifesto que fixo, que compartiu Xurxo, titúlase O Feitizo da Ciencia, e di o seguinte: está en todas partes, dentro do teu ordenador, no microondas e na neveira da cociña, en todos os medicamentos que tomamos de cando en vez, nos instrumentos de medición que hai nos hospitais, nas lámpadas que dan luz cando marcha o sol, no motor do coche, do patinete eléctrico. Chámase ciencia e é unha das ferramentas máis poderosas que desenvolvemos os seres humanos para tratar de comprender como está organizado e como funciona o mundo. A ciencia
non é unha cousa escura que só se fai en complexos laboratorios, senón que, por riba de todo, é unha maneira de pensar, unha actitude para chegar ao coñecemento. Consiste en observar a natureza con paciencia e curiosidade, dun xeito riguroso e meticuloso, co obxectivo de, pouco a pouco, descubrir os mecanismos que se agochan detrás dunha planta que agroma, dun bebé que comeza a camiñar, dun volcán en erupción ou dun medicamento que elimina a dor de cabeza. O traballo de ciencia pode facerse cun lápis e un papel, anotando o paso das aves migratorias, propoñendo unha hipótese brillante para explicar algún fenómeno da natureza, ou desenvolvendo unha solución matemática para calcular a danza aérea dunha bolboreta. E, por suposto, o traballo da ciencia tamén se fai nas instalacións que hai nos centros de investigación e de ensino, dende as máis simples ata as máis especializadas. En Galicia temos a fortuna de poder facer ciencia de calidade nos laboratorios das universidades e doutros centros de ensino. O importante é botarlle ilusión, paciencia e moita imaginación. Pero ademais de facer ciencia, todos podemos gozar o traballo das achegas e das vidas das científicas e dos científicos mergullándonos nos libros. Cada libro é unha viaxe interestelar á mente de outras persoas, ás súas aventuras, penas e alegrías. Nas nosas bibliotecas podemos gozar sen límite con relatos abraiantes sobre o funcionamento do cerebro, a vida das abellas ou a construción dun aeroplano. Cada libro é unha xoia capaz de alimentar e de estimular a mente. E ademais podemos gozarlos na nosa lingua, en galego, porque a ciencia fala todos os idiomas, pode emocionar todas as mentes. O mes da ciencia en galego nas bibliotecas é unha oportunidade estupenda para deixarse enfeitizar pola maxia dos libros e do coñecemento que atesouran. Pero, ollo, esta actividade é profundamente aditiva e sen que un se decate pode acabar gozando da lectura todos os días do ano. Xurxo Mariño Alfonso, profesor, investigador e divulgador científico. Pois sí, ten boa razón. E así é o que acontece co seu libro. E aquí remato este quinto episodio, deixándovos para o luns, o que sería o nova semana, con o novo sexto vídeo desta grandísima serie. Moitísimas grazas por chegar aquí. Vémonos no seguinte, de calou e todo.